Ribeira acolleu a 8ª bandeira de Bateis Concello de Ribeira, unha nova xornada da Liga Galega que reuniu a preto dun 100 de embarcacións. O Club de Remo Cabo da Cruz foi a gran dominadora da regata. As augas de Ribeira acolleron esta fin de semana a 8ª bandeira de Bateis Concello de Ribeira, unha nova xornada da Liga Galega de Bateis na zona norte. A regata reuniu arredor dun 100 de embarcacións e preto dunha vintena de clubs, ofrecendo un gran espectáculo deportivo na Costa Barbanza. O gran protagonista da xornada foi o Club de Remo Cabo da Cruz, que volveu demostrar o seu dominio ao lograr varias vitorias e ocupar tamén diferentes postos de podio nas distintas categorías. Xunto aos boirenses tamén destacaron equipos como o Náutico de Ribeira, Ares, Puebla, Mugardos ou Perillo, que conseguiron subir ao máis alto do podio nalgunhas das probas. Pola súa banda, o Club Náutico de Ribeira asinou unha boa actuación diante do seu público, destacando especialmente nas categorías cadete, alevín, infantil e sub-23. A Liga Galega de Bateis afronta xa a súa recta final, coa penúltima xornada prevista para a vindeira fin de semana.